Como é habitual, coincidindo co Cabodano de Castelao, do que se cumpre este ano o seu 76 aniversario, e que serviu tamén de peche ao ano Castelao, que se celebrou ao longo de todo o 2025, o BNG volveu a escoller a Vila Rianxeira para desenvolver a súa homenaxe nacional ao insigne galeguista. O mal tempo existente obrigou a trasladar os actos dende o Paseo da Ribeira, lugar habitual, ao Auditorio Municipal. Ali tiñan lugar as intervencións a cargo nesta ocasión da portavoz municipal, Sarela Betanzos, a deputada no Parlamento galego, Rosana Pérez, para rematar coa voceira nacional da formación, Ana Pontón. No seu discurso reivindicou a figura do intelectual galeguista e chamou a defender os seus valores en tempos de imperialismo e violacións de dereito internacional. No acto, Pontón fixo tamén unha defensa da soberanía dos povos, anunciando que o BNG rexeitará calquera proposta de financiamento autonómico que non acabe coa discriminación histórica que sofre Galicia. E neste contexto convulso e cheo de incertezas, é máis importante que nunca defender Galiza, desde o compromiso inquebrantable do BNG co noso país, porque nós sabemos que non virá de fora remedio ou esperanza e que temos que confiar nas nosas propias forzas. Como é costume, tralo acto político, os asistentes desprazáronse ata o Paseo da Ribeira, a carón do busto de Castelao, onde se realizou a tradicional ofrenda floral na súa lembranza, baixo os acordes do himno do antigo Reino de Galicia.